Aquí estamos, diante da fachada principal da Catedral de Lugo, tamén chamada antigamente a Porta do Bon Xesús. Este é, como quen di, a tarxeta de presentación da Catedral ante os cidadáns e os forasteiros. Pero, en 1760, esta tarxeta de presentación resultaba pouco falangueira. Non somente era moi modesta e pasada de moda, senón que estaba a piques de caer na ruína total e absoluta. O mesmo que acontecera na cabeceira da catedral. Os efectos do terremoto de Lisboa en 1755 deixaran a fachada, que xa estaba deteriorada, nun estado realmente perigoso. As cousas por orden. Primeiro era arranxar a capela maior para poder celebrar o culto sen amenaza de derrumbe. E logo xa se vería que facer coa porta da igrexa. Non será logo ata 1768 cando por fin estean rematadas as obras da capela maior, cando o Cabido decide resolver o problema da fachada. 2, 3. Tan mal estaba que a decisión é desfacela por completo e facela completamente nova. Xa. O proxecto escollido para a obra será presentado por Xulián Sánchez Bort, un enxeñeiro que traballaba para o rei nos arsenais de Ferrol e que contaba xa con experiencia constructiva, pois del eran os planos para a igrexa de San Xián daquela cidade. Sánchez Bort era ademais portavoz do gusto artístico que o rei Carlos III quería para o seu reino, un gusto clásico europeo, afastado dos caprichos do barroco, aínda presentes na década anterior. A idea de Sánchez Bort era construir unha gran fachada que sobrepasase o ancho da capela por medio das torres. Tras dela se situaría á dereita as oficinas e á esquerda unha nova capela para o patrón San Froilán. No coronamento da fachada topamos as figuras dos 4 evanxelistas que rodean a fe. O exterior da xirola coas capelas radiais trasluce o exterior o edificio gótico do interior.
Preséntao. Este chispitas, o meu non voy a ver que me estafaron con 20 euros. E agora presenta. En 1726, o Cabildo decide construir unha nova capela máis ampla e lucida para a padroa da catedral, a Virxe dos Ollos Grandes. Xa. Para iso se pon en contacto con Fernando de Casas e Novoa, xa mestre de obras da Catedral de Santiago, a quen coñecían pola obra do claustro. Veña. A sinxeleza do volumen cilíndrico que pechaba a capela no exterior non deixaba adiviñar a súa riqueza interior. Este que está aquí diante é Lucas. Lucas, preséntate. Di, hola, soy Lucas. Hola, soy Lucas. Moi ben, Lucas. Te lo comes, Lucas. ¡Hola, que me estás grabando! Vale, xa está. Cando queiras, espera así. En 1726, o Cabildo decide construir unha nova capela máis ampla e lúcida para a padroa da catedral. Non é lucida. Que dixeches? Lúcida. Volvemos a repetir. Non, non hai aplauso, non hai aplauso. Equivocouse. Lúcida. Para iso se pon en contacto con Fernando de Casas e Novoa, xa mestre de obras da Catedral de Santiago, a que coñecían pola obra do claustro. Esa parte hai que repetila. Sí. Ya la mira con una cara. A sinxeleza do volumen cilíndrico que pecha a capela no exterior non deixa a... Xa. Esta é como a quen di a tarxeta de presentación. Esta é como quen... Jolín! Xa. Esta é como a... Jolín, é que non sei, esa...